A comarca do Barbanza prepárase para un novembro cheo de sabor. Hoxe presentouse en Boiro a 11ª edición da Ruta de Tapas de Barbanzarousa máis que tapas, un evento que combina tradición gastronómica, produtos locais e diversión para toda a familia. A ruta comezará este mismo fin de semana en Rianxo, os días 31 de outubro e o 1 e 2 de novembro, nos establecementos adheridos. Seguirá na Pobra do Caramiñal os días 14, 15 e 16, en Ribeira do 21 ao 23 e rematará en Boiro do 28 ao 30 de novembro. Para nós esta é unha cita moi representativa e moi positiva porque ano a ano estamos incrementando tanto en número de establecementos adheridos a esta cita enogastronómica como tamén en número de participantes. É, ademais, unha gran oportunidade, supón unha gran oportunidade tanto para a desestacionalización do turismo a través da enogastronomía, como tamén para a potenciación do turismo de proximidade, porque é unha cita esta na que todos os concellos, xente dos concellos dos arredores, se achegan aquí para degustar as nosas tapas. Ademais de degustacións, haberá obradoiros infantís de cociña guiados por cociñeiros profesionais que acercarán aos máis pequenos ao produto local dun xeito lúdico e educativo. Os interesados en participar en Rianxo poden anotarse en liña a través dun formulario oficial. Como cada ano, os participantes poderán conseguir agasallos mediante o rasca e gaña, con tapas nos locais, botellas de viño da IXP Barbanza e Iria e lotes de produtos da zona. Este ano, ademais, preséntase unha páxina web oficial con información de cada tapa, cada establecemento e un mapa interactivo. Neste caso, temos algunha novidade como unha web propia que é maisquetapas.com, dende onde os establecementos se poderán adherir a este proxecto, ademais da nosa web de barbanzarousa.gal. Co cal, de forma promocional, é un hito a maiores, unha novidade a maiores deste ano. Teremos varios premios, varios agasallos, varios incentivos ao longo desta ruta de tapas, como poden ser tapas ou consumicións gratuitas, sorteos de botellas de viño, cea para 2 persoas e tamén talleres para toda a familia como inicio desta ruta de tapas. Segundo Julián Bustelo, presidente da Mancomunidade Barbanzarousa, este ano contarase coa participación de preto de 40 locais que se suman con entusiasmo a esta iniciativa. O obxectivo é resaltar a riqueza gastronómica do territorio e fomentar a actividade hosteleira en tempada baixa. O espírito da ruta, fundamentalmente, promover o consumo na nosa hostelería nun momento do ano no que por afluencia de persoas seguramente o consumo baixa e ademais poñer en valor os produtos locais e os viños da IXP Barbanza e Iria. Entón, como dixo, o espírito destes últimos anos da ruta mantense, pero ademais tamén se introducen novedades, algunhas ainda que xa no último ano tuvemos, se consolida, tamén con eses obradoiros para todas as familias, para involucrar tamén aos nenos e nenas no que ten que ver co coñecemento dos nosos produtos locais. Unha oportunidade perfecta para gozar dos sabores de Barbanzarousa e descubrir as mellores tapas da comarca durante todos os fins de semana de novembro.